A escritora de Paradela, Sonia Arias, presentou na Deputación a súa segunda obra, Campos de Batalla. Campos de Batalla é un título que de maneira moi propia, de maneira moi miña, quere decir que na vida non todos son flores. Supoño que é unha expresión que solemos utilizar moi a menudo, pero dentro destas capas só lo podo dicir eu. Neste segundo libro, Arias segue a explorar a prosa poética cun estilo máis maduro. Un libro que se diferencia do anterior porque posee máis seguridade e máis firmeza. Un libro que madurou durante un ano conmigo e eu con el. Un libro que en cada verso está escrito con decisión. Cada sentimento ten a frase xusta que se merece, nin máis nin menos. Cada historia creada por min, cada historia inventada por min, ten unha base real que son os sentimentos e as emocións. E iso é o que importa. A editorial catalá Àngels Fortuny aposta por esta autora que valoraron desde un principio como un diamante en bruto. En algo tan difícil que empezar cando non eres coñecido, necesitas algo que te defina. E Sonia teno dende o primeiro minuto. Sonia traino de serie. Me xenera moito orgullo, moita satisfacción, pois eso, ver que temos esa cultura en Paradela e esa sensibilidade e que, pois eso, dende Paradela para o mundo. E que aínda ten moito que decir no mundo literario. Ten tanto ou máis que ofrecer que os grandes da poesía. Digo moito. Sei que o vai conseguir. Non sei o tempo que nos levará, pero dende a editorial vamos poñer todos os nosos medios para que ela o consiga. Para min, Campos de Batalla, este libro está diseñado para que calquera tipo de persoa se sinta a protagonista dende o principio ao fin e que por un momento se olviden de min, da autora, porque realmente Campos de Batalla é un libro onde o protagonista será o lector. Campos de Batalla preséntase este venres na Casa da Cultura de Sarria ás 9 do serán e o sábado na Casa da Cultura de Paradela ás 7.